Boas estresadas. Nesta ocasión, imos viaxar ao ano 1870, en concreto a un país chamado Letonia. Ainda que temos que dicir que en realidade agora vamos a viaxar aos Estados Unidos, porque con 5 anos a súa familia Maisela mudáronse a ese país. Estamos a falar de Annie Cohen Kopchowski, ou máis coñecida como Annie Londonderry. Por que credes que coñecía esta muller? Sí, ten algo que ver cas bicicletas. Considérase a primeira muller que deu a volta ao mundo en bicicleta. Por que tivo lugar este viaxe? Pois porque, basicamente, a retaron. Non vos sona de algo esa historia? Willy Fogg, a volta ao mundo en 80 días? Pois algo similar. A cousa foi que dous empresarios apostaron con ela $10,000, 5,000 por cabeza, a que non daba a volta ao mundo en bicicleta. Pero a cousa non era porque fixera o viaxe ni porque fora en bicicleta, porque eso xa habían feito dous homes antes que ela. Era polo feito de ser muller. Como recordaredes, nun vídeo que fixemos sobre o síndrome do Bicycle Face, este vehículo de dúas rodas foi unha ferramenta de empoderamento das mulleres nesta época. Por iso, o periódico New York dicía: a máis extraordinaria viaxe xamais realizada por unha muller. Esta viaxe comezou en concreto en xuño de 1894, partindo do Massachusetts State House, dirección Chicago. A súa bicicleta era unha Columbia. E como recordaredes, nesa época, as mulleres non vestían pantalón, así que ía cun vestido. Cando chegou a Chicago, deuse conta que a súa bicicleta pesaba moitísimo, así que cambiou a súa Columbia por unha Sterling. Pero tamén se deu conta que a vestimenta era un pouco complicada para andar na bicicleta, así que decidiu cambiar o seu vestido por uns bloomers, aos que xa lle dedicamos tamén un vídeo. Agora ven a resolución da incógnita. Por que Annie Londonderry? Pois moi ben, unha empresa de augas chamada, por aquí tedes o nombre, como vedes ten Londonderry polo medio, foi o seu primeiro patrocinio. Déronlle unha cantidade de cartos, ela na súa bicicleta, como vades a ver aquí na fotografía, vai levar unha publicidade que pon Londonderry. A viaxe durou en concreto 15 meses e a súa bicicleta comezou a ser un reclamo de publicidade ambulante. Entrou en Europa dende Francia, dirección Marsella, e visitou lugares como Exipto, Alexandria, Hong Kong ou Xapón. Vou dicir algo que creo que pode ser moi obvio. Creo que houve partes da viaxe que fixo en barco, porque como podremos imaginar, nin Annie nin a súa bicicleta podían surcar os mares. E sí, evidentemente, Annie gañou a aposta, pero iso xa sabíades. Chegou a Boston en setembro de 1895. Foi famosa durante un período corto de tempo e valeulle para traballar como periodista nalgúns periódicos en Nova York, co pseudónimo de New Woman. Escribeu cousas como: sou unha periodista e unha New Woman. Por qué? Porque me creo capaz de facer calquer cousa que poida facer un home. A pesar de ser moi famosa, como vos dixen fai un ratiño, morreu no anonimato en 1947. Si queredes saber un pouco máis da súa historia, que saibades que hai un documental que conta a súa historia, que se chama en concreto, vou non ler, The New Woman, Annie Londonderry Kopchowski. É un libro biográfico que fixo un familiar seu, que se chama Around the World on Two Wheels. E ata aquí o vídeo sobre Annie Londonderry. Esperamos que aprendesedes moito e vémonos para a próxima. Chao!